O embarcadoiro de Santo Estevo foi o lugar escollido para presentar a segunda edición do Festival Ollea. O día 6 de xuño, primeira data no recinto interior de Espourense, recinto que tamén está representado en esta presentación e o que agradecemos que nos acolla un ano máis. No recinto interior de Espourense, que teremos como cabeza de cartel a Loquillo, que a presentación de Loquillo creo que sobra, a banda galega máis en forma ahora mismo que son The Rapans, e unha banda británica que se chaman Kitty Day St. Louis, que son tres irmáns que fan rockabilly dunha maneira increíble. Esa sería a primeira data. A segunda data xa nos movemos e nos vamos ao Concello de Carballiño, que sería o 31 de xullo, e diante do Templo da Veracruz, en esa esplanada, teremos un sitio icónico de Carballiño, teremos a unha banda legendaria do rock español que son Burning, que están celebrando os 50 anos de carreira na carretera, e creemos que é un sitio no que pode estar moi ben representado ese rock nacional. Cerramos esta edición do Ollea 2026 en outubro, por iso que todo o Brao vai estar ocupado por Ollea. Cerramos o 4 de outubro, sí, 4 de outubro, no recinto Paco Paz, como o ano pasado, este ano coa única actuación na provincia de Ourense de Luz Casal. A música, o rock, convértese así nun fío conductor que conecta espazos públicos e experiencias, proxectando Ourense como un destino cultural singular. Proxectos como Ollea demóstranos que a nosa terra tamén é vanguarda, é modernidade e é futuro. A unión entre o Carballiño e o Festival Ollea ten moito sentido. A nós tamén nos gusta o rock, o patrimonio, comer os produtos de gran calidade. E por iso estamos tan agradecidos aos promotores que terían pensado que pensaran en nós para sumarnos a unha cita que xa está asentada. En cada cita o público poderá desfrutar de propostas culinarias deseñadas por cociñeiros ourensáns, integrando produto local e creatividade gastronómica nunha experiencia completa. Era sinxelo unirse porque, tal e como plantexaban, pois cumplía con todo o que a Diputación pode plantexar: cultura, identidade, territorio, conexión, turismo. Unímonos gracias á Xunta de Galicia, que aposta firmemente por elo, pois levámolo a cambio. Pero non só traemos música nestes eventos, Luz Casal tamén actuou nun mosteiro, en Celanova. O sea, aproveitamos para poñer en valor o noso patrimonio tanto natural como cultural como arquitectónico.